Ola, son Lucita da Horta de San Sadroniño. E hoxe vou vos enseñar un árbol pequeniño que está aquí, está medrando, que se chama abelao, pero tamén se chama hipérico. É unha planta moi medicinal, que esa folla des unha herida ou calquera cousa, unha mano, unha perna, donde sea. Con esa folla pásala por aceite, pola e marras, é maravilloso, é moi curativo. Eu teñolle moito cariño porque toda a vida o tuvemos na casa de miña mãe e usaba moito esta planta. Entonces, pois, non sei se a conocen, pero é unha planta maravillosa, eu teñolle moito cariño. Así que, se queren abelao ou hipérico, pois veñen a Naraío, que hai por aí en todas as casas, todo o mundo o ten, é maravilloso, botan unhas flores preciosas, medra así como 2 metros ou así de altura, e cando está en flor é un árbol precioso. Ademais de ser precioso, é medicinal, eso valórase muchísimo. O remedio é que a folla da planta collese e tes unha herida nunha man, nunha perna, nun brazo, onde sea, pásalo así polo aceite, pola na herida, amarras, dalí a 2 ou 3 días, tes a herida preciosa. É un árbol que é moi medicinal. En todo o Naraío había antiguamente esta planta porque era o que se usaba natural de todo. Así que se vos gusta, pois videlo ver, ou se o queredes, tamén me lo mandamos, e nada máis. Moitas gracias por verme. Un besiño para todos.